do día de hoxe, 27 de agosto de 2025. O primeiro punto... Non hai acta anterior. Sí. El acta de 28 de julio. Como pon aquí parte... Mira. Sí, pero é resolutivo a aprobación. Vale. O primeiro punto é a aprobación da... Se procede a data de sesión celebrada o 28 de xullo de 2025. Ben, vai para dentro. Vale, vamos á votación da acta. Aí está. Vale. Queda aprobada por unanimidade. Ai, perdón, teño que disculpar a compañeira Paula Martínez, concelleira de Facenda, que está de baixa, entón non pode asistir ao pleno. Bien. O punto número 2 é... Entón, este se aproba por unanimidade. Perdón, aprobado por unanimidade. Non está, sí. O punto número 2 é a proposta da Alcaldía en relación aos procedimentos sancionador 1/2025 en materia de transportes de viaxeiros e automóviles lixeiros de aluguer con conductor, incoado ao titular da licencia número 25, don José Carlos González Fontán. Señor secretario. Na comisión informativa correspondente, con maioría absoluta, votos a favor do Grupo Popular e a abstención dos restantes grupos, se dictaminou favorablemente a seguinte proposta da Alcaldía, recordando que é en el expediente 3750/2025. Primeiro, impoñer a José Carlos González Fontán, titular da licencia número 25, unha sanción moi grave con retirada definitiva do permiso municipal de conductor e de licencia mediante a súa revogación, posto que o denunciado e titular da mesma, segundo o disposto no artigo 61.2 do Regulamento Municipal de Autotaxi. Segundo, impoñer a don José Carlos González Fontán, titular da licencia número 25, unha multa de 375 euros que tamén sinala no seu artigo 61.3.3 o Reglamento Municipal do Reglamento Servicio Público de Autotaxi. E, por último, notificar este acordo interesado se factura de Policía Local ao Delegado Local de Sanxenxo de Taxis, a Asociación de Autopatronos de Pontevedra e municipios da provincia, así como o Servicio de Mobilidade da Xunta de Galicia para os efectos oportunos. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Sí, ben, como acaba de indicar o señor secretario, trátase dun expediente sancionador para a retirada do permiso municipal a este conductor relacionado. Tratouse nunha inspección rutinaria realizada o día 8 de maio. Uns axentes deronlle parada a este conductor, fixeronlle a proba de estupefacientes, esta persoa dou positivo, isto supón un cumprimento grave do noso regulamento, polo tanto, propónse a retirada do permiso e a sanción de 375 euros, nada máis. Moi ben, moitas gracias, señora Deza. Señor Leino. Sí, bo día a todos e a todas. Efectivamente, existe un regulamento que é moi claro e do cal o conductor ten que ser coñecedor. Este é un servicio que implica unha alta responsabilidade porque nas súas mans está a seguridade dos que van con el no coche. Pensamos que é unha falta de moita gravedade, unha falta moi grave, simplemente non podemos estar en contra de que se aplique o regulamento hai que aplicalo. Despois de ler as súas alegacións, eu entendo que el poderá recurrir á xustiza para ir en contra desta sanción, pero nos pensamos que o regulamento hai que cumplilo e, por tanto, estamos a favor da sanción. Moi ben. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Bos días a todos e a todas. Bueno, desde o Grupo dos Socialistas condenamos duramente estes feitos. Conducir un taxi baixo os efectos de drogas ou alcohol é inadmisible e merece unha sanción exemplar. Multa económica, retirado do carné de permiso de conducir, todas as medidas lóxicas e necesarias. Ahora ben, temos dúbidas en canto ao tema da revocación da licencia. Por lo tanto, nos aquí nos vamos a estar. Dudas? A quitarlle a licencia, porque aquí dice ben claro que no permiso municipal é mediante a revogación da licencia. O sea, querenlle retirar a licencia. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza, algo máis que dicir? Bueno, pois pasamos
decir, como dice o señor Leiro, agora hai a xusticia ordinaria que será a que decida se estamos facendo as cousas ben ou non, pero creo que a obligación da corporación nun caso grave dunha persona que presta servicio público hai que aplicar a lei con toda a firmeza, sin ninguna dúbida. Vale, moi ben. Isto estáse facendo estritamente. Probablemente, aunque cabe na vía administrativa en caso un recurso de reposición, probablemente, que es potestativo del... Eu creo que Vale. Moi ben, bueno. Vale. Administrativa que pode ser recorrida e todo eso. Bueno, a compañeira Deza falou en todo momento do condutor que utiliza tal, non estamos falando ainda no tema tal, isto hai moito recorrido. Claro, pero como aquí pon os expedientes nacionales teñen un instructor que non é ningún membro do goberno, polo tanto é un funcionario público e nós temos que atender a cuestión que é dun instructor que resolve un expediente, se está mal resolto é xusticia, ou despois se mirará que lle toca de resolver, como dice o secretario, a parte administrativa, pero o que non podemos facer é poñer a discutir o tema do señor instructor. No, para nada. Do expediente. Está claro que a sanción é... Moi ben. Bueno, vamos á votación entonces. Non votou usted, señor... Bueno. No, quedou sin votar o señor Otero, creo. No. Quen quedou sin votar? Eu creo que sí, quedou, pero igual. Sí, correcto. Votei antes de tempo. No, pero de Paula non importa, pero... El efecto vuelve a ser el mismo porque Bueno, al es votar igual. se computa como abstención. Bueno, queda... Non pasa nada. Queda aprobada con 12 votos a favor e 4 abstencións. Vale, moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto 3, que é a proposta da alcaldía en relación ao procedimento sancionador 2/2025 en materia de transporte de viaxeiros e automóvil lixeiro de aluguer con conductor incoado ao titular de licencia número 25, José Carlos González Fontán. Señor secretario. No expediente 41725, respecto a este expediente sancionador, a comisión correspondiente determinou favorablemente por maioría absoluta, votos a favor do Grupo Popular e abstención dos restantes, a seguinte proposta. Primeiro, impoñer a don José Carlos González Fontán, titular da licencia número 25, unha sanción moi grave coa retirada definitiva do permiso municipal de conductor de licencia mediante a súa revogación, posto que o demandado titular da mesma, segundo disposto no artigo 61.2 do Reglamento Municipal de Taxis. Segundo, impoñer a don José Carlos González Fontán, titular da licencia número 25, unha multa de 375 euros que tamén sinala o artigo 61.3 do Reglamento Municipal de Autotaxi. E, por último, terceiro, notificar este acordo interesado se factura de Policía Local ao delegado local en Sanxenxo de Taxis, Asociación de Autopatronos de Pontevedra e municipios de la provincia, así como ao Servicio de Mobilidade da Xunta de Galicia para os efectos oportunos. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Ai, perdón. Sí, bueno, pois neste caso, realizando unha parada rutinaria tamén, o propio conductor parou nun control policial o día 20 de maio, uns días despois, indicando que paraba porque querían que lle fixera a proba de estupefacientes. Neste caso, volveu a dar positivo nesta proba de estupefacientes, indicar, polo que dicía o señor Otero anteriormente, que o artigo 61.1c2 do regulamento indica expresamente que esta infracción leva consigo a retirada definitiva da licencia do permiso municipal do conductor, está recollido no informe do instructor e, polo tanto, propónse, como acaba de indicar o señor secretario, a retirada da licenza máis a sanción pecuniaria correspondente. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, nos entendemos que, do Grupo Socialista, porque nos tamén nos sentimos así, parece unha medida que ten moito peso, non, o de retirar a licencia, pero repetimos o dito no punto anterior, existe regulamento, no regulamento está ben clara que a sanción por esta infracción é esta,
e o conductor é coñecedor da gravidade destes feitos tendo a responsabilidade que ten e é coñecedor de cal é o regulamento. Non podemos, polo menos no Grupo BNG, non vamos a ir en contra de que se aplique un regulamento. Entón, vamos a votar a favor, o regulamento é moi claro, as probas son claras e hai que cumplilas. Moi ben. Gracias, señor Eiro. Señor Otero. Bueno, nos queremos deixar ben claro e sin ambigüedade ninguna que estamos totalmente en contra de conducir baixo de efectos de droga, alcohol, gravísimo, máis sendo un servicio público como é o tema do taxi, que leva xente, leva persoas con un risco para a seguridade cidadán e tamén a confianza nun servicio especial que ten o Concello, non? Por iso entendemos que sí debe de ser unha sanción exemplar, que se debe de ter a máxima sanción económica e tamén a retirada do permiso de conducir. Ahora ben, en canto ao tema da licencia, de quitarlle a licencia definitiva, nós temos serias dúbidas porque, entre outras cousas, se lle está sancionando 2 veces por a mesma infracción. Entendemos, a lei aí tamén é clara nese aspecto. Tamén estamos de acordo que o regulamento do autotaxi, el o ten que coñecer, di ben claro o artículo 60.1, que é unha infracción moi grave e que ten a retirada deso. Pero como consideramos que é unha sanción administrativa que pode recorrirse, que aí ten un recorrido judicial, que consideramos que isto é máis tema de un xuíz que nosa. Xa sabemos que o regulamento aquí está, o regulamento está moi claro e que a sanción é esa. Pero, como isto pode levar bastante recorrido, pois tamén neste caso vamos a seguir absténdonos para ser consecuentes co noso. Pero deixar ben claro e sin ambigüedade alguna de que nós estamos totalmente en contra de que se conduzca baixo efectos de drogas, alcohol e moito menos un servicio público como é un taxi que, como decimos, leva consigo ao risco de persoas humanas. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Señora Deza. Indicar só unha cuestión. Trátanse de dúas actuacións diferentes. Unha foi o 8 de maio, que nunha inspección rutinaria parouse a este conductor e deu positivo en estupefacientes, e o 20 de maio, outra actuación totalmente distinta, noutro posto totalmente distinto, el mismo para e voluntariamente quere facer a proba. Son dúas probas distintas, en dous momentos distintos, en 2 días distintos, cun período entre un e outro de máis de 10 días, co cual, se esta persoa deixara de consumir, xa non daría positivo. Dito isto, el ten unha responsabilidade moi grande, como vostede acaba de indicar, e como indicou tamén o señor Leiro. Isto é un servizo público e, polo tanto, non se pode conducir baixo os efectos de ningún tipo de estupefaciente. Dito isto, o propio regulamento deixa claramente, se di claramente, e se di tamén na parte policial e dicen por parte do instructor, que, por certo, unha das alegacións que presenta este conductor é que quere que se recuse o instructor. Queda claramente identificado no propio informe que non hai causa de recusación. Pero, dito isto, o regulamento di que esta persoa estaba de servizo e que, polo tanto, isto conleva a retirada desa licenza, porque ele estaba conducindo nun servicio público e estaba de servizo e dou positivo en sustancias estupefacientes. Non é que esta persoa estuvera no seu vehículo fora un día calquera pola calle conducindo e dera positivo. Non, este señor estaba en servicio exercendo un servicio público e deu positivo. E o regulamento neste caso é claro e dice que conleva a retirada de permiso, nada máis. Se entende que este señor ou é gilipollas, é tonto, ou algo facería, me imagino, que el facería nese intervalo deses 10 días. Pero, señor Viñas, non vamos a entrar no debate, pero entendo que esa persona... Non vamos a entrar no debate... Eu non son o xuez de la hora. Pero escoite unha cousa, non vamos a entrar no debate... Non vamos a entrar no debate, pero a proba, como ben se indica na instrucción, como ben se indica, é unha proba que realizan no momento da parada que lle fan ao conductor e despois faise unha nova proba, que se indica especificamente no laboratorio
laboratorio. E nas dúas probas, nas 4 probas, nas 4, nas dúas o día 8 de maio e nas dúas do 20 de maio, dou positivo nas 4 probas, co cual é claro e meridiano que esta persoa iba baixo os efectos de sustancias estupefacientes, nada máis. Perdón, porque, gracias, señora Leza, eu creo que un tema que vai ir á xustiza non debía ter debate político nestes, pero por respeto, perdón, non é debate ningún. Porque é lamentable, pero é así, a mí xa non me gustaría decir o nombre de quen é ni nada, ni tan sequera identificar a persoa, estamos nun pleno que se está vendo a través de streaming, eu creo que non queda ben facer un debate por un tema que é un trámite que é obligatorio de facer de cara a outras institucións que teñan que resolver o asunto en última instancia. Entonces eu pido, este tema é mellor casi a dunhas cousas data, casi lle pido ao secretario que nin se mencione, porque eu creo que é un pouco feo, pero bueno, vamos a pasar á votación, de acordo? Queda aprobada con 12... perdón, non estaba vendo aquí. 12 votos a favor e 4 abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 4. Expediente de transferencia de crédito para pago de nóminas. Señor secretario. Na Comisión de Contas de Asuntos Económicos e Patrimonio, co voto a favor do Grupo Popular e a abstención dos restantes grupos políticos, se determinou favorablemente a seguinte proposta de acordo. Primeiro, que no marco das disposicións globais do capítulo 1 do presuposto da entidade local do ano 2025 se amplíe mediante transferencia de crédito a cantidade presupuestada no artigo 15 que ascendió a 60.000 euros ata o máximo legal que é o 10% da masa retributiva global. Artigo 7, parágrafo 1 do Real Decreto 861/86 por importe de 131.792,90 euros, o que supón unha contía máxima de 71.792,90 euros. Segundo, as dotacións ata este límite faránse por modificación orzamentaria e transferencia de crédito previo informe de control financeiro e intervención xeral de Concello, cedendo crédito ás aplicacións onde se detecten aforros fundamentalmente no capítulo 1. Moi ben, moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Bueno, perdón. Ahora. Bueno, indicar que, dadas as necesidades do reforzo do servizo de seguridade a efectos de realizar as gratificacións correspondentes para estes reforzos, traese hoxe a este pleno esta proposta de incrementar esta partida presupuestaria para personal funcionarial deste servizo. Como ben se indica na proposta, non se chega ao límite establecido legalmente, polo tanto, solamente foron presupuestados algo menos do 5% neste concepto e, polo tanto, levase hoxe aquí esta proposta. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leira. Sí, efectivamente, polo falado xa nas comisións, o que se viña reservando para estes conceptos de complementos de productividade e gratificación, pois viñan sendo eses 60.000 euros. Fundamentan este incremento de 60.000 a 131.000, a casi 132.000 euros, que sería o 10%, fundamentano en na ampla afluencia de turistas e na necesidade de preservar a seguridade dos cidadáns e dos visitantes. Bueno, o que está orzamentado foron estes 60.000, eu non sei se o da afluencia de turistas é unha gran sorpresa para vostedes, que o ano pasado non hubo tanta afluencia de turistas, tampouco sei se é que hubo este ano o doble, porque o incremento é máis do doble de turistas, hubo máis do doble de incidencias para facer este incremento. Dende logo, supón unha falta de previsión. Se o ano pasado estivemos cerca de chegar a este límite, pois este ano igual deberon orzamentar xa de primeiras máis cantidade. Entón, ou hai unha falta de previsión ou se debe a outros motivos. O motivo de fundamentar esta necesidade pola seguridade dos cidadáns, bueno, é algo que é un pouco difícil de creer, como estes días saían na prensa, mantendo unha reunión o alcalde cos responsables, coas comunidades de montes, preocupados pola seguridade.
E esta preocupación non parece sincera, a ninguén lle parece sincera que exista realmente esta preocupación, porque hai un servicio que incluso agora que todos os dirixentes do Partido Popular salen en prensa alegando que sí, que non había motobombas paradas por falta de persoal e que todos estaban traballando e ben pagados, pois aquí, en Sanxenxo, o que facemos é salir nunha reunión cos comunidades de montes dicindo que estamos preocupados porque haya un incendio e ao mesmo tempo temos un servicio de emerxencias no que non se cubren as baixas, no que a estes non se lles pagan ningunha hora extra, non se lle pide a ninguén que reforce o servicio. Aparte de que nos dimensionamos e reforzamos todos os servicios no Brán, porque sabemos que hai moita afluencia de visitantes, para cubrir as necesidades de Sanxenxo, pero igual moitos veciños non saben que o servicio de emerxencias ten que cubrir as emerxencias non só de Sanxenxo, sino tamén de Pollo, de Meaño e do Grove, así que non ten moito sentido e os cidadáns non entenden que exista realmente este fundamento, esta necesidade de preservar a seguridade dos cidadáns e que teñamos o servicio de emerxencias como temos. Mais que por gratificar a productividade e as gratificacións dos traballadores, dos funcionarios da Policía local, que tampouco me parece moi creíble cando levan anos sen pagar as horas extra tal e como marca o convenio, levan pagándolles as horas extra por debaixo do convenio dende fai anos, así que o que nos parece a nós é que máis ben o que se está aquí facendo gratificando, esperemos que non sexa así, gratificando a unha única persoa para premiala polo seu uso e a súa colaboración, porque, de feito, estaban vostedes xustificando que un incremento dos traballos de coordinación do xefe de policía, que agora ten que coordinar a policía local e o servicio de emerxencias e salvamento, pois que levou a unha necesidade dun aumento. Bueno, nós queremos preguntarnos aquí cales foron esas funcións de coordinación de emerxencias do xefe de policía, que para nós son moi cuestionables. Pensamos que as cuestións de coordinación, dende logo, non son estar agochado detrás de unha farola gravando que funcionarios, que traballadores do Concello asisten e cales non asisten a unha manifestación. E, dende logo, tamén nos parece moi absurdo que se lles dé orden aos traballadores de emerxencia a colocar os camións de emerxencia en plenas festas de Portonovo, no medio nas festas de San Roque, no medio das festas colocar ali o camión e ter que pasar ali toda a noite, ou nas paradas de taxis de Sanxenxo. Parécenos que é algo absurdo, que a única finalidade que ten é a de castigar a estes traballadores por estar protestando. Nós, para non perxudicar a ningún traballador, ímonos abster neste punto, pero non estamos en nada de acordo nos fundamentos. Non creemos que sexan creíbles que realmente exista unha sincera preocupación pola seguridade dos veciños. Non o creemos nós e non o creen os veciños, que exista unha verdadeira preocupación pola seguridade dos cidadáns ao tempo que non se ten cuberto, como debe ser, con como mínimo 3 traballadores o servicio de emerxencias. Moitas gracias, señor Eiro. Señor Otero. Ahora, ben, nos queremos deixar claro que non imos poñer en dúbida a necesidade de reforzar a policía local na tempada estival. É evidente que a seguridade cidadán requere recursos e valoramos o traballo que fai o persoal da policía. Porén, non podemos apoiar a proposta porque evidencia unha mala planificación. Sabíamos desde hai tempo que iba a ser necesario e non se consignou a partida, se quedou coa partida dos 60.000 euros. Si xa se sabía que íbamos a ter un incremento, que se necesitaba máis presupuesto, xa debeu de incluírse nos presupuestos xerales. Aproveitamos tamén para lembrar que nos preocupa, para a policía local se busca unha solución de inmediato, pero para os servicios de emerxencias, que tamén son fundamentales para a seguridade cidadán, seguimos igual, non cubrimos as gardas. Moitos días hai
hai gardas que se fan con un ou con dúas persoas, polo cual non poden prestar o servicio, non poden salir con un camión porque o mínimo que se requere son 3. Entonces, queremos que isto tamén se solucione, non? Nós, por responsabilidade, vamos a votar, non vamos a bloquear os pagos aos funcionarios, ni moito menos. Deixamos ben claro que isto debe ser unha planificación e que non andar con parches de última hora para solucionar os problemas. E que se solucione tamén que se emplee a mesma actividade que se empleou para facer solucionar isto a policía, que se solucione tamén o mesmo co grupo de emerxencias. Nada máis, nos abstemos neste punto tamén. Gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Señora Deza. Simplemente dicir que hoxe traemos aquí unha proposta a efectos de cubrir unhas gratificacións que por uns reforzos que efectivamente son realizados polo Servicio da Policía Local. Non é certo que non se estén pagando as horas extraordinarias por debaixo do que está regulado. Simplemente dicir que entendemos que é un servicio que todos os anos se reforza e que, polo tanto, proceden estas gratificacións. Como ben di no informe, estas gratificacións son relacionadas para o personal funcionario, non entra dentro do que é o persoal auxiliar, como di no informe unha intervención, no informe de intervención foi favorable, simplemente indicar isto, nada máis. Gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, é certo que se están pagando as horas extra por debaixo do que indica o convenio, e tamén é certo que este ano nos contratos para os auxiliares faiselles aos traballadores renunciar ao plus de nocturnidade, o cal, como delegado sindical, pareceme unha aberración que teñan que traballar pola noite, e no contrato especificar que renuncian ao plus de nocturnidade. E tamén é certo que os traballadores de emerxencias, tendo o traballo que teñen, non están cobrando nin plus de perigosidade, nin plus de penosidade, nin plus de toxicidade enfrontándose aos perigos que se enfrentan. Sí é certo que se están pagando as horas extra por debaixo do que marca o convenio. Señor Otero, algo máis que dicir? Nada máis, nada máis que dicir, nada, pois nada. Vale, moitas gracias, señor Otero. Pasamos entonces á votación. Queda aprobada con 9 votos a favor e 7 abstencións. Moitas gracias. E agora pasamos á parte de actividade de control. Perdón. Nada, non? Sí, o punto 5 é posta en coñecemento de informe sobre a execución trimestral dos orzamentos separados relativos ao segundo trimestre de 2025 coa finalidade de cumplimentar o dereito e deber de suministro de información ao que se refere a orde ministerial de 1 de outubro e a orde ministerial de 20 de setembro. Punto número 6, posta en coñecemento de remisión ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas do cálculo do período medio de pago a proveedores con data 31 de 7 de 2025 correspondente ao segundo trimestre de 2025. E punto número 7 e último, posta en coñecemento de informe sobre o cumprimento dos prazos de pagamento correspondente ao segundo trimestre de 2025. E non habendo máis asuntos que... Perdón? Ya pasaste seguida, va, correcto. Sí. A todo, perdón, sí. Moitas gracias. Pois non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión.